Ola a todos, bos días, hoxe en Ares vamos a mostrarvos unha nova propiedade que vai estar disponible a venda. Trátase dun baixo, un baixo de obra nova, que está situado céntrico, na Rúa Tranco. Un baixo de gran superficie, duns 270 metros cuadrados, baixo lóbrego, nun edificio de recente construcción, torno a 15 anos, e un baixo donde a súa característica principal é a súa gran fachada. Ha de contar con algo máis de 25 metros lineales de fachada, o que lle confire unha gran superficie, tanto para escaparates, pero sobre todo gran visibilidade. Tres fachadas, a principal, a Rúa Tranco, a lateral e a traseira, que dá entre os dous bloques da urbanización. Un local que ten fácil accesibilidade, principal desde a Rúa Tranco, pero tamén desde a Avenida Ourense, debido a que conta con unha zona de urbanización de paso, que a través da cal se pode acceder directamente. Un baixo que está lóbrego, que está para acondicionar desde inicio, ten todas as paredes en ladrillo e as instalacións das vivendas á vista, e un baixo que no seu exterior está acondicionado, nas fachadas están terminadas e recentemente pintadas. Así que xa sabedes, todos aqueles interesados que estades buscando unha propiedade para invertir ou incluso un local para montar o vosso propio negocio, podedes nos consultar por esta propiedade que vai estar disponible en breve na página web www.lares.gal ou directamente na nosa oficina na Fonte do Galo. Esperamos as vosas consultas. Feica!